Moi bo día a todos e a todas, benvidos a esta sesión extraordinaria do Pleno. Saudamos e damos a benvida a todos os membros da Corporación, señor secretario, señor interventor, personal municipal que nos acompaña, xornalistas acreditados e así como a todos aqueles que nos siguen a través do sinal do streaming. Iniciamos este pleno coa parte resolutiva, asunto número 1, señor secretario. Aprobación inicial do expediente M6-2021 de concesión de suplementos de crédito, baixas por anulación de crédito, transferencias de crédito e modificación dos anexos de subvención nominativas de relación de investimentos e das bases de execución do Orzamento 2021 prorrogado de 2020. Moitas grazas. Iniciará o debate o voceiro do Goberno Municipal, señor Laje Tuñas, e a continuación haberá unha única quenda de debate previa a votación de 3 minutos por grupo. Señor Laje, cando queira. Grazas, señora alcaldesa. Bo día a todos e a todas. Aquí estamos de novo. E traemos hoxe ao Pleno este expediente de suplemento de crédito por un valor total de 1.435.597 euros, unha cantidade que vai a permitir a este Concello realizar importantes investimentos, así como aboar axudas e actuacións tamén destacadas en materia de medio ambiente. Este modificativo é froito do diálogo coa Marea Atlántica, formación a que lle agradezco o seu apoio e as súas achegas, e que demostra que, neste caso, como tamén se fixo coas ordenanzas fiscais, hai capacidade para trascender as diferencias políticas, que son lexítimas, e de poñer a cidade por diante. É evidente que somos forzas políticas con posicións políticas diferentes en moitos casos, pero creo que non está de máis recoñecer e agradecer que haxa vontade para sacar adiante asuntos que requiren de maioría absoluta no Pleno e, polo tanto, tamén para chegar a acordos que van a ser beneficiosos para a cidade. Esperamos e desexamos que isto non só sexa posible co grupo da Marea Atlántica, sino que tamén sexa posible con outros grupos. Os fondos para o suplemento de crédito proceden, por unha banda, do remanente líquido de tesorería e de baixas en distintas partidas que non afectan en ningún caso ao funcionamento do Concello. Por outra banda, o Concello suscribirá unha operación de crédito por valor de 1.013.178 euros. Débeda menor, que tampouco vai a lastrar en ningún caso a capacidade financiera desta institución, que ademais mantemos un nivel moi baixo de endebedamento. Nas últimas décadas creo que é o nivel máis baixo con moitísima diferencia e, polo tanto, a capacidade de endebedamento razoable que ten este Concello pois debe de ser utilizada tamén para abordar necesidades que se consideran urxentes ou que son estratégicas,
como vemos agora e como poderemos ver nos vindeiros meses, no que nós non estamos pechados a ningún tipo de operación que supoña incorporar benestar e apostas estratégicas para a cidade. Estes fondos van a permitir facer fronte a pequenos investimentos e tamén a suplementar a parte municipal do financiamento de importantes actuacións que sairán agora á contratación. Así, o Concello vai a poñer en marcha un modificativo que facilitará a convocatoria das axudas para a rehabilitación na Cidade Vella e en Peixería, e tamén nas coñecidas como Casas de Franco e vivendas de María Pita. Bueno, creemos que é importante traballar nesta dirección e este modificativo pois tamén axuda a dar pasos para facilitar a rehabilitación e apostar pola rehabilitación en espacios que hoxe poden estar degradados. Os fondos que agora consignamos permitirán tamén poñer en marcha proxectos financiados na súa maior parte con cargo ao Plan Europeo EIDUS. En total, van a permitir activar investimentos nesta cidade por valor de 6.290.000 euros. Entre ditas actuacións destaca, sen dúbida ninguna, o Plan de humanización e naturalización do paseo marítimo. É dicir, hoxe damos un paso decisivo para pôr en marcha no ano 22 o Plan de humanización e de millora do paseo marítimo con máis de 2,1 millón de euros de orzamento. Tamén a creación e posta en marcha de hortos urbanos e tamén o establecemento dun sistema de información de calidade ambiental. Pero cabe recordar que tamén estes fondos van a permitir a remodelación da funcionalidade dos mercados. A remodelación da funcionalidade dos mercados que permite este modificativo vai parella ás modificacións que se veñen de facer nas ordenanzas fiscais e nas ordenanzas que temos neste Concello con respecto aos usos dos mercados. Quero recordar que este é un paso máis, pero que estamos a darlle vida, funcionalidade e a poñer en valor os mercados coruñeses. E tamén permite actuacións singulares, como é a reforma do centro cívico do Birloque. Se fala moitas veces de que se fan só actuacións no centro da cidade e unha vez máis queda desmentido polos feitos e polas inversións. É importante coidar o paseo marítimo, pero tamén é importante traballar nos barrios. E así o facemos. Non só iso, tamén se dan pasos, por exemplo, importantes para a creación dunha aula de tecnoloxías da información e da comunicación. E, ademais, se cobre unha parte importante das aportacións para a renovación do material e instalación dos servizos de extinción de incendios. O decía onte, neste mesmo salón de plenos, no pleno ordinario deste mes de decembro, creo que debemos de estar todos orgullosos do servicio de bombeiros que temos na nosa cidade. Creo que é un exemplo non só en Galicia, sino para o resto de España. O reitero porque creo que é unha causa compartida, incluso unha reflexión compartida con todos os voceiros e voceiras, e neste caso creo que ademais o que estamos a facer neste modificativo é permitir, con unha cofinanciación moi baixa, cabe recordar que estas actuacións se financian cos fondos que veñen provintes das aseguradoras, pero incorporamos unha cofinanciación ao redor do 10% que permite dotar de equipos xa de moita capacidade e de inversións que melloran as propias instalacións dos bombeiros. Polo tanto, o servicio en sí mismo vese mellorado con esta aportación que é o que vai a permitir tamén a licitación e contratación destos servicios e destos equipamentos. Son, en definitiva, todas elas actuacións relevantes e non podemos nin debemos pospoñer ningunha delas co fin de ter en marcha canto antes ditas actuacións. Quedan outras moitas no tinteiro que agardamos incorporar aos orzamentos do ano 2022, orzamentos que a todos nos gustaría, sen dúbida ninguna, que saísen o antes posible. Repito e reitero que o importante é que saian, que sean bons e que vayan a permitir políticas progresistas nesta cidade.
Creo que é importante, ademais, destacar que o Concello conta cunha situación económica saneada, que en ningún caso este modificativo supón unha carga, senón todo o contrario. E, ademais, axudará a evitar demoras en obras financiadas maioritariamente co fondos europeos e nas que a participación municipal queda no 20%. É habitual, ademais, que os concellos cofinancien con recursos propios obras e servicios que na súa meirande parte corre a cargo doutras administracións. E iso é precisamente o que facemos aquí, cun modificativo e sen agardar o novo orzamento, con un fin, evitar demoras. E, ademais, por que non dicilo? Para ser dilixentes e que esos fondos europeos que estamos xestionando permitan que o ano 2022 a cidade asuma unha carga moi importante de inversións e de obras que sempre traen, pois, algún contratempo, algunha dificultade, pero tamén quero decir algo que é moi importante e o ten dito e reiterado a nosa alcaldesa en diferentes ocasións, que todos os problemas que teñamos na cidade sexa que haxa inversións e obras. E neste mandato municipal sabemos que hai algunhas queixas, pero as queixas fundamentalmente é porque se están facendo cousas. Por lo tanto, hai que minimizar os impactos, hai que procurar que haxa as menores molestias, pero desde logo creo que hai algo que ninguén pode negar. Hoxe hai actuacións que levan sendo longamente demandadas e que se están executando. E este modificativo vai a permitir tamén dar un salto máis. Antes falábamos da actuación do plan de humanización do paseo marítimo, que creo que é unha actuación ben relevante e que este modificativo vai a permitir a súa licitación e contratación. Sei, ademais, que, por outra parte, os grupos políticos que teñen unha visión construtiva non se van a opoñer a este acordo, porque recolle decisións que son de sentido común e, desde logo, non creo que obstaculicen a aprobación dun modificativo, porque, ao final, sería decirlle non á cidade para que avanzara con novos investimentos. E todas as palabras que se levan escoitando aquí no salón de plenos teñen sido sempre de manifestar disposición a poñer por diante os intereses da cidade. Eu creo que estamos, ademais, nun mandato no que, salvo contadas ocasións, teño que decir e recoñecer que o conxunto de grupos municipais teñen estado á altura das circunstancias e teñen posto o interese da cidade para conseguir que as actuacións se executase, independentemente da quen lle tocara gobernar neste momento. Creo que ninguén desexa poñer a trancos. Quero xa agradecer de antemán a atitude construtiva e positiva de todos os grupos, reiterar o agradecemento ao Grupo da Marea Atlántica, co cal acordamos este modificativo e, desde logo, pois poñernos a disposición, como sempre, de todos e de todas, para que podan facer as achegas que consideren oportunas, dado que entramos xa nun momento relevante para ir definindo o que é un escenario, que é o escenario do 2022-2023, que a ninguén se lle escapa que os vindeiros orzamentos serán orzamentos que teñan un término importante. Somos conscientes de que estamos a falar dun momento relevante, un punto de inflexión onde a cidade se xoga moito e, polo tanto, só esperamos que o que ten sucedido ao longo dos últimos 2 anos e medio, pois que non haxa cortedad de miras e que todos poñamos por diante os intereses da Coruña. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Iniciamos a quenda de debate de 3 minutos. Comeza a señora Faraldo. Grazas, señora alcaldesa. Bos días, concelleiros, concelleiras, prensa, traballadores, persoal presente e veciñanza que nos sigue por streaming. Trátase hoxe, a través deste pleno extraordinario e do seu punto 1, de levar para a súa aprobación o expediente M6-2021 dun modificativo de créditos de orzamento deste ano prorrogado do 2020. O destiño da financiación das baixas de crédito podería ser discutible en canto á previsión dos gastos que se fixo no caso da parte pendente, por exemplo, do abono dos convenios nominativos ou de ter, por exemplo, que atender os compromisos das subvencións de apoio ao sector do taxi coas baixas de crédito procedentes de mobilidade, pero, en todo caso, non nos parece que sexa en canto a
o que finalmente se destiña, non? Pois, por exemplo, os gastos derivados das derratizacións, poucas nos parecen a tenor dos resultados, os gastos das desinfeccións dos imprevistos surdidos a raíz da crise sanitaria da COVID-19 e os gastos que expuxo o concelleiro. No caso do remanente, non nos ofrece ningunha dúda, pois a incorporación de maquinaria, instalación e ferramentas para os museos é sempre un bo destiño. Pero no caso da operación de crédito, o primeiro que se pon de manifiesto, ao noso ver, son os contratempos de prorrogar un orzamento, o do 2020, que obriga a asumir agora investimentos non previstos. Parece que a lección que deixa esta situación non se ten en conta para os orzamentos do 2022, que aínda sin asomar a cabeza. No que respecta ao destiño da operación de crédito, non tería discusión. A parte da aportación municipal do programa FEDERDUSI, a das áreas de rehabilitación integral, das casas incluídas nos barrios do Ventorrillo, Labañou e Casco Histórico de Peixería, que non só nos parece un investimento adecuado, senón, ademais, necesario, casi xa urxente. E, por outra parte, pois os proxectos expostos, entre eles o Servicio de Extinción de Incendios xunto coas contribucións especiais aprobadas onte. Permítaseme aquí un inciso. O Servicio de Extinción de Incendios é un servicio efectivamente modélico, é un exemplo a seguir tanto pola profesionalidade dos seus traballadores, os profesionais bombeiros, como polos investimentos que nese servicio se fan desde este Concello dos que non debemos para nada regatear. Permítaseme aquí unha pequena alusión para o Corpo da Policía Local, para que o PP vexa que non temos ningún complexo neste tema, e facer neste inciso desexar que tamén en breve este Concello teña ben facer os investimentos que se precisan para que esta cidade teña a policía local que merece, que por parte dos profesionales xa ten. Insisto que o destiño non ten discusión, o destiño dos investimentos. O que presenta para nós dúdas é a suscripción dunha operación de crédito a longo prazo, pero non porque non se axuste a norma, que o fai segundo o informe proposta da Dirección e da propia Concellería, non porque non atenda as necesidades adecuadas, que o fai segundo o exposto, non porque non sexa soportable para este Concello, senón porque non estamos en condicións nos de poder decidir con determinación sobre este asunto. Sabendo que o meu voto non condiciona o resultado, pero sí posiciona o meu partido, prefiro neste asunto manexarme desde a prudencia e absterme na votación. Grazas. Moitas grazas, señora Faraldo. Turno para o Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Grazas, señora alcaldesa. En primeiro lugar, como é habitual, quero aproveitar esta primeira intervención para saudar os membros da corporación, as traballadoras e traballadores da prensa, o persoal do Concello e o público que este seguindo este pleno a través do streaming. Con pólvora e magnolias é o título dun coñecido poemario de Xosé Luís Méndez Ferrín. Comezo coas magnolias porque neste modificativo proponse a suscripción dunha operación de crédito a longo prazo para financiar boa parte das actuacións, o mesmo que propuxo o BNG no seu momento para liberar recursos que permitisen incrementar a dotación ao Presco sen que daquela proposta fose atendida. Vale máis tarde que nunca, di o refrán. Pero, por desgraza, tamén na nosa intervención hai un espazo reservado para a pólvora. No pleno de onte, cando debatíamos a modificación dos orzamentos do INCE, lembraba que con ese modificativo xa eran 9 os que presentou o Goberno municipal dende o pasado mes de xaneiro. Mais o contador segue funcionando. E só un día despois debatimos outro, nun pleno convocado como extraordinario e urxente, pese a que este modificativo xa estaba listo prácticamente hai un mes, e con este xa van 10. Houbo que agardar o 3 de decembro de 2021 para cometer unha modificación de crédito que permita facer fronte a compromisos orzamentarios, algúns de 2020 pendentes de executar. E aínda por riba non se aproveita, volvo a lembralo, para abordar a ampliación de capital de Musa necesaria para poñer en marcha o complexo deportivo do Castrillón, do que parece que xa nos esquecimos. E, mentras tanto, volvo a lembralo, dos orzamentos de 2022, seguimos sin saber nada. Por tanto, como dixemos onte, nin nos parece serio, nin creemos que sexa precisamente un exemplo de boa xestión.
Un modificativo que propón asignar crédito para poder pagar convenios nominativos aprobados o ano pasado e que afecta a entidades que fan un labor tan importante como, entre outras, Cogami, Ecos do Sur ou Dan Coruña. Reparen vostedes, convenios incorporados ao anexo de subvencións nominativas de 2020, por moito que a xustificación de gastos se producise este ano, e estamos a 3 de decembro de 2021 para aprobar un modificativo de crédito de cara a pagar os abonos pendientes. Onte, no pleno ordinario, debatimos o informe de xestión e execución dos proxectos EIDUS e todos coincidimos na súa importancia, pero houve que esperar a este modificativo para que se dote de financiamento suficiente a proxectos EIDUS como a humanización e naturalización do paseo marítimo, a implantación dun sistema de información e calidade ambiental, os servizos para empregabilidade 2.0, a creación de hortos urbanos ou a remodelación dos mercados municipais. Onte no pleno ordinario debatimos tamén de rehabilitación, pero houve que esperar a este modificativo para que se dote de financiamento suficiente ás distintas áreas de rehabilitación integral. Por responsabilidade, non imos dificultar co noso voto que se aprobe. Non imos ser nós quen poña paus nas rodas para que haxa crédito para os convenios, os proxectos EIDUS ou as áreas de rehabilitación. Pero tampouco podemos avalar un xeito de facer as cousas do que discrepamos profundamente. Por ese motivo, o BNG vai absterse nesta votación. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Turno para a Marea Atlántica, señor Martínez. Alcaldesa, concelleiros, concelleiras, persoal municipal, xornalistas, veciños e veciñas, moi bo día a todos e a todas. Non me vou demorar no detalle do modificativo, xa o fixo o portavoz do Goberno na súa exposición, destacarei únicamente o significado político que ten. Este modificativo basicamente contribúe a reparar parcialmente o dano causado pola prórroga orzamentaria do ano pasado e permite, nese mesmo sentido, desbloquear algúns investimentos. Singularmente destacaría dous, aqueles que teñen que ver coa execución da Estrategia EIDUS Coruña, da que falamos onte por extenso, e aqueles outros que teñen que ver coas axudas á rehabilitación nas ARIS. Impórtame máis destacar o marco, ao que falar sobre o marco que permite este modificativo e que permite tamén o que debateremos e votaremos a continuación, do que se encargará a nosa portavoz, que é o diálogo e o marco de entendemento entre a Marea Atlántica e o Partido Socialista. Fareino citando a un clásico, como Obi-Wan Kenobi, onte aquí sentimos unha gran perturbación na forza. Por este salón de plenos atravesou onte unha especie de réplica de sexismo que ten zarandeado o Partido Popular en todo o Reino de España. E lamento, a verdade, que fose vostede, señor Rodríguez, quen o encargado de amosar a cara máis ultra e máis reaccionaria desa bancada no debate sobre a Lei de Seguridade Cidadá, a Lei Mordaza. Con todo o respecto e con todo o aprezo, sábeo, creo que lle fai un mellor servizo á democracia coas coplas e os boleros, que ademais adozan os debates neste pleno, que con discursos, digamos, resentidos e ásperos como de onte. Déalle unha pensada. Pero o máis relevante a este respecto dixo onte a súa portavoz. A señora Gallego puxolle onte nome ao elefante na habitación, ao que de verdade se dirime aquí, non? Que non son nin os barrios, nin o dereito á vivenda, nin a mobilidade, nin o cambio climático. Ao Partido Popular o que lle importa, o elefante da habitación para o Partido Popular é a batuta. A batuta. A batuta. Non o que vota a xente, que eso está meridianamente claro, que hai unha maioría absoluta que conforman o Partido Socialista e a Marea Atlántica. Non, a batuta. É dicir, quen manda aquí. Quen ten dereito e quen non a tomar decisións que configuran o futuro desta cidade. Un resumo en 20 minutos do que foi o pasado mandato. En nome do meu grupo, agradezolle, señora Gallego, o cumprido, agradezolle que diga que é a Marea Atlántica que leva a batuta da acción de goberno, tamén lle dou un consello, dosifique as metáforas, porque aínda lle quedan moitos acordos que desacreditar e que descualificar. Para rematar, este é outro elefante na habitación, creo que é algo que todos e todas sabemos aquí, pero só oímos dicir nós. Ese
esa mensaxe da señora Gallego sobre esa fábula da batuta, en realidade é un recado. Por boca da señora Gallego falan aqueles afeitos e que aspiran e seguen aspirando a gobernar, a mandar esta cidade sen presentarse ás eleccións. Creo que eso nos decatamos perfectamente esta mañá no quiosco. Xa que a señora Gallego fixo, digamos, ese servizo de traer ese recado, eu pídolle hoxe a señora Gallego que leve un recado de volta. Dígalle a quen cumpra que a Marea Atlántica non lle vai tremer a man no diálogo co Partido Socialista, nin nun sentido nin no outro, e que, desde logo, na Marea Atlántica estamos convencidos e estamos convencidas de que ao Partido Socialista tampouco lle vai tremer a man e tampouco se vai deixar condicionar nin por presións, nin por dúbidas, nin por rexouveos, nin por doses de xornalismo de escarnio e malmeter, como que vemos hoxe no quiosco, porque o material co que estamos tratando, o dereito á vivenda, a loita contra o cambio climático, a transición ecolóxica, é ben máis importante que esas crónicas de xornalismo e malmeter. Pola nosa banda, nada máis. Moitas grazas, señor Martínez. Turno para o Partido Popular, señora Gallego. Sí, muchas gracias. Muy buenos días a los compañeros de corporación, los medios de comunicación, funcionarios y a quienes nos siguen por streaming. Ya sé que no les va a temblar la mano, incluso para entrar en el Gobierno, por supuesto que no. Traen a pleno un pleno extraordinario, un modificativo que retiraron de la última Junta de Gobierno con la excusa de que faltaba documentación. Lo retiraron realmente porque habían pactado con la Marea, que es quien lleva la batuta del Gobierno, o porque no quieren hablar con el Partido Popular. El martes, la alcaldesa y la portavoz de la Marea dieron una rueda de prensa y esa misma mañana convocan una Junta de Gobierno extraordinaria y urgente, una hora antes, sin previo aviso y sin documentación, nos enteramos por la prensa, con este asunto y el operador energético del que hablaremos después, entre otros. Al día siguiente, Comisión de Hacienda, también extraordinaria y urgente, y con la documentación incompleta, como quedó demostrado en la propia comisión y consta en acta. Es decir, se dictaminó el asunto sin poder analizar el expediente completo. Convocan para hoy pleno extraordinario, al día siguiente del ordinario, que terminó ayer a las 7 de la tarde, y convocan para después de este pleno otra vez la Comisión de Hacienda con la cuenta general de 2020, fuera de plazo, porque tenía que haber venido a este pleno antes del 15 de octubre y haberla remitido antes de esa fecha al Consejo de Contas. Luego dice la alcaldesa que es que la Xunta no le da subvenciones por motivos políticos, es que tiene que mandar las cuentas, porque lo dice la Ley de Haciendas Locales, como requisito antes del 15 de octubre. Hay 47 ayuntamientos en Galicia, unos Coruña, que no cumplen esta obligación. Luego, bueno, se desdijo diciendo que eran inversiones. Bueno, en fin, todo esto que demuestra improvisación, falta de planificación, falta de gestión, nula voluntad de alcanzar consensos entre todos los grupos y, sobre todo, falta de transparencia. Y eso lo criticaba usted, señor Martínez, antes también, hasta hace unos meses. Señora Rey, exactamente igual que Xulio Ferreiro, exactamente igual. En todo caso, y con suerte, si este modificativo se publica el martes, el lunes es festivo, tomaremos aquí las uvas de fin de año. Y de verdad, para aprobar el modificativo y la cuenta general. Y de verdad que nos gustaría tomar las uvas aquí para aprobar un presupuesto bueno para la ciudad negociado entre todos. Incluso invitaríamos al champán, fíjense. Pero es una pena que tengamos que prorrogar el presupuesto de 2020 un año más, porque siguen negociando al ritmo que marca la Marea, sin convenios y sin inversiones nuevas. No diga, señor Laje, que nos hizo un ofrecimiento de diálogo, porque no es verdad. Pretendió pactar un modificativo con las inversiones, hablamos informalmente, y yo lo único que le dije, esto fue hace meses, que primero el Presco y los convenios y que luego ya hablaríamos. Eso no es un no. Y del presupuesto nunca me dijo nada hasta el lunes pasado al salir de la Comisión de Hacienda. Y ayer volvió a reiterar, y hoy vuelve a repetir, que rechazan el diálogo de todos los grupos. O sea, que no cuenten mentiras. Y además, nosotros ya hicimos propuestas que siempre han rechazado, casi siempre. Para el presupuesto de 2020 las presentamos y las rechazaron. Para las ordenanzas fiscales las presentamos y las rechazaron. Enmiendas a los convenios, ya no los dejaron ni votar, mejor no recordar ese capítulo. Admitieron las del Presco y resulta que son las que mejor están funcionando. Qué casualidad. Y termino, señora Rey, con una petición. Cambie el rumbo, porque los coruñeses no pueden más. Y si no, díganselo a los vecinos de Os Mayos,
Este miércoles se volvieron a concentrar ante la gravedad de los últimos sucesos. Eso es lo que les importa a los vecinos de la ciudad, llegar a fin de mes y su seguridad. Están desesperados y el Gobierno municipal y la delegación del Gobierno no hacen nada. O peor, solo se le ocurre decir hoy que no duerme tranquila. Quienes no duermen tranquilos son ellos. ¿Qué frase más inoportuna? Como Sánchez, que no iba a dormir tranquilo gobernando con Podemos, hablando de alianzas. Y echarle la culpa a la delegación del Gobierno. Yo ya le pido a la delegación del Gobierno. Hay que coordinar policía de barrio, municipal también, como la hubo con el Partido Popular, y coordinación, esa coordinación con la policía local que va a actualizar con la Policía Nacional. Eso sí, cuando hay concentraciones en María Pita, aquí vienen hasta los antidisturbios a proteger al Gobierno local. En cuanto al asunto, no vamos a bloquear, como dice el señor Jorquera, pero es un asunto que está pactado entre la Marea Atlántica y el Partido Socialista. Nosotros vamos a votar en contra. Moitas grazas, señora Gallego. Turno para o Goberno Municipal para pechar este debate. Señor Laje. Gracias, señora alcaldesa. Señora Gallego, eu esperaba que, dándolle oportunidade de poñerse a favor dos intereses xerais, aparcara o totum revolutum. Voulo decir con absoluta nitidez. Eu as conversacións que teño cos grupos non as conto no pleno e as que teño con vostede tampouco. Vostede pode facer o que considere oportuno. Como non me movo na coyuntura e teño unha forma de traballar e de relacionarme con moitos defectos, seguramente, pero con algunha cousa clara. Que eu hai determinadas liñas que non paso. Por lo tanto, eu non lle vou a quitar os colores aquí no pleno, señora Gallego. O que sí lle podo decir é que cando eu digo que se lle ofreceu, igual que o resto dos grupos, no mes de abril, negociar, vostede pode contar a parte da conversa que considere oportuno. En calquera caso, vostede sabe perfectamente o que dixo. Eu solo lle digo que o que non se pode é pretender que o Goberno municipal non teña salidas nin chegue a acordos. Vostede non quería chegar a acordos, pero tamén lle parece mal que se chegue a acordo con outros grupos. Repito e reitero, a Marea Atlántica o fixo con luz e taquígrafos, o dixo neste salón de plenos, tendeu a man e abreuse un escenario de negociación. É así. E vostede dixo outras cousas que vamos a deixar aparte. Creo que con eso lle digo dabondo. En calquera caso, vostede ten a oportunidade, como voceira do Partido Popular, de presentar as súas propostas para o orzamento municipal. Aínda non o fixo. Pero eu hoxe aquí a convido a que o faga. Non nos faga un brindis ao sol. Díganos, as nosas prioridades son estas. E, polo tanto, este goberno está disposto a escoitar todas as propostas que se fagan. Hai unha diferencia sustancial entre vostede e o señor Jorquera. Moi grande. O señor Jorquera remiteu as súas propostas para os orzamentos e as fixo públicas. Non estou contando nada novo. As fixo públicas xa fai tempo. Cal é a diferencia entre o voceiro do Grupo Nacionalista e vostede? Podemos estar de acordo ou en desacordo, pero que o señor Jorquera dixo cales eran as súas prioridades para a cidade. E este goberno preguntoulle e cuantificou. De momento, o único que vemos é que vostede é capaz de mezclar o que pasa en España, a política de seguridade, un modificativo, é dicir, é todo un batiburrillo donde vimos a debatir de inversións que son relevantes. Vostede está de acordo no plan de humanización do paseo marítimo? É moi fácil. Está de acordo? Se está de acordo, votará a favor. Ou, cando pensa unha cousa fai a contraria, porque a coherencia e a credibilidade tamén ten moito que ver con eso.
Vostede planteou 10, 12, 15 inversións na cidade, 5, 3, formulou algunha proposta de algún novo servicio, coñecemos cales son as propostas do Partido Popular máis alá de facerlle cartas aos Reyes Magos mes a mes nos plenos. Eu non coñezo ninguna. Entonces, eu creo que hai espacio para falar, pero vostedes móvense nun plano táctico de forma permanente. É dicir, están na contraposición coa marea. Se a marea fai A, vostedes fan B. Non sei se tamén ao revés. Eso teñen que falar os da marea. Eu, con falar do goberno e das líneas que me marca a alcaldesa, chégame da bondo. Agora, o que teñen é que trascender o regate corto e a intentar meter o dedo no ollo pensando na páxina do día seguinte. Creo que aquí o que estamos é pensando nos intereses xerais. Teñen propostas, póñanas sobre a mesa. Eu non lle escoitei a voceira da Marea Atlántica decir que se o propoñía o PP iba a estar en desacordo. Están nun diálogo aberto co goberno e máis. Se fose así, claro que teríamos un problema. Pero o que teñen trasladado é precisamente que todas as propostas que cheguen de colectivos cidadáns, de diferentes grupos, incluso da señora Faraldo. Se hai algunha proposta positiva, por que non? Por que non? Non coincidiremos, señora Faraldo, en blanquear os escraches que vostede defende. Xa yo dixen, eso non. Xa o sabe. É dicir, hai límites. Vostede cree neso, eu non. A ninguén. Tampouco a Pablo Iglesias, nin a Soraya Sáez de Santa María, como xa lle teño dito. Pasa que para iso hai que ter certa coherencia. Agora, se vostede fai unha proposta positiva, claro que se recollerá. Con máis razón, un grupo como o Partido Popular, que é unha alternativa de goberno, ou e debería de sela, lóxicamente, se fan unha proposta, vai a ser tida en conta. Porque están na retórica de decir que non queren falar con vostedes. Non hai ningún cordón sanitario, señora Gallego. Trascenda a provisionalidade e a interinidade do seu grupo. Trascenda que non se sepa quen dirixe o Partido Popular na Coruña. É dicir, trascendan diso e fagan política con seriedade. Saian da interinidade e do regate corto. Saben que os respetamos. E a vostede, ademais, que eu o digo en público e en privado. Non só a respetamos, é unha persona que coñece moi ben a administración, que fai moi ben a oposición e que, ademais, goza do respeto de todo o goberno e de toda a corporación. Pero dé un paso máis alá. Díganos cales son as súas propostas para o orzamento. Leva falando de que quere falar, leva 4 meses, dende que veu que a Marea Atlántica sí estaba disposta a falar, pero quedouse aí. Oiga, discrepemos de cales son as propostas, que sería normal, é lóxico, entre dúas formacións tamén políticas diferentes. Ou pensa que chegar a un acordo ca Marea Atlántica é pensar o mesmo que a Marea Atlántica. A Marea Atlántica ten as súas posicións, e legítimamente as defende, e o Goberno e o Partido Socialista defende as súas, pero despois hai que chegar a un punto en común. Remato, señora alcaldesa. Señora Gallego, pase de todo negativo e de recordarnos a Bangal e, por favor, un pouco en positivo. Porque sempre é negativo. É dicir, non se quede neso. Póñase en positivo. Vostede tamén sabe facelo. Pero parece que lle costa. En positivo. Propostas. E a comparativa de Bangal non mo tome mal, que é un mero símil, metáfora futbolística, sin máis. Señor Laje, en positivo estou eu, pero fagan o favor de axustarse os tempos. Porque eu lles deixo, pero non se pasen. Imos votar este punto. Votos a favor? Moitas grazas. Votos en contra? Grazas. Abstencións? Ben, queda aprobado. Seguinte punto, asunto número 2, señor secretario. Proposta para impulsar unha gobernanza responsable e comprometida coa transición enerxética e a loita contra o cambio climático.
Moitas grazas. Inicia o debate o señor Laje como voceiro do Goberno e despois haberá dúas quendas de 4 máis 2. Gracias, señora alcaldesa. Pois teño que decir que estamos diante dun asunto relevante, sobre todo pensando no futuro da cidade, non? Este Goberno ten un compromiso coa sostenibilidade e co cuidado do medio ambiente e o ven demostrando dende fai bastante tempo. O pasado mes de novembro aprobamos un investimento de máis de 30 millóns de euros para renovar o alumeado público da cidade, reducindo o gasto e eliminando emisións equivalentes ás producidas por 2.000 vehículos. Feitos que, desde logo, amosan un compromiso evidente coa reducción da contaminación. O cuidado do medio ambiente é, ao noso xuicio, un elemento central na tarefa deste Goberno, como se ven demostrando no día a día. Mais tamén o é, e con máis razón aínda, o cuidado das persoas. Por iso, este Goberno ten aprobado numerosas bonificacións para facilitar a vida ás persoas que menos recursos teñen. Fixémolo recentemente con 14 novas bonificacións nas ordenanzas fiscais, que veñen a sumarse ás que xa se aprobaron tamén en anteriores ocasións por parte deste Goberno. Agora, e froito do diálogo aberto coa Marea Atlántica, damos un paso máis tanto na parte social como na parte ecolóxica, coa posta en marcha dun novo ente encargado dende o municipal a dar respostas ás necesidades enerxéticas desta cidade. Poñer en marcha un procedemento, darlle realce, traelo a pleno, tomar decisións que marcarán os próximos 10, 15 ou 20 anos nun ámbito que vemos todos os días que é decisivo para a vida das persoas, como é aquel que está vinculado á enerxía, creo que é algo importante. E, desde logo, creo que o Pleno da Corporación debería de ser e é precisamente o escenario para este pistoletazo de saída. Pistoletazo de salida que debe levar consigo froito dese acordo, a elaboración dun mapa de enerxías renovables que analice as potencialidades de xeración de enerxía verde no Concello da Coruña e a apertura dunha oficina da enerxía que preste asesoramento en cuestións de tarifas, aforro, eficiencia e protección de persoas en situación de vulnerabilidade. Entendemos que o mellor camiño é a través da empresa municipal, 100% municipal, Emalsa, que será encargada da execución das prestacións necesarias para darlle efectividade a estas iniciativas que se porá en marcha xa neste mes de decembro coa tramitación a través da empresa municipal. En relación ao contrato de renovación do alumeado público que aprobamos na última Xunta de Goberno, engadimos, ademais, o compromiso de que a enerxía consumida na cidade proveña exclusivamente de fontes de xeración 100% renovables. E acordamos tamén impulsar un operador enerxético municipal, unha iniciativa económica enmarcada no contexto da transición enerxética e o cambio climático como un requisito previo para a súa posta en marcha. É dicir, estamos a dar hoxe un paso adiante que comeza coa aprobación dunha comisión de estudio que estará composta por membros da corporación e por persoal técnico. É dicir, todos os grupos políticos da corporación poderán participar desa comisión de estudio xunto cos técnicos municipais e o farán coa proporción e o peso que teñen os grupos políticos nesta corporación. E eu creo que iso tamén é importante, sin excluir a ninguén, dándolle a posibilidade a todos os grupos municipais de facer aportacións, consideracións, porque hai unha tarefa a facer na designación dunha comisión de estudio que compoñan membros da corporación e persoal técnico. Hai un obxecto claro, que é redactar unha memoria cos aspectos sociais, xurídicos, técnicos e financeiros da actividade económica do operador enerxético. A designación do persoal técnico e concelleiros integrantes desta comisión de estudio efectuarase pola Xunta de Goberno local como un trámite ordinario e hai que facelo nun período relativamente breve de tempo, como máximo, o cal non ten por que agotarse o prazo,
cun máximo de 2 meses. Pedirase a todos os grupos que neste mes faciliten, neste mes de decembro, que faciliten a persoa que formará parte da Comisión de Estudio para que esta iniciativa tome o impulso necesario e acortar os prazos a maior brevidade posible. Creo que é un paso adiante importante para esta cidade. E é un paso adiante, decía antes a señora Gallego, eu vin que fixo algunha descalificación, que si era unha tomadura de pelo. Bueno, eu non quero entrar agora no rifirrafe político, ou si quero decir que hai propostas que a Marea Atlántica ten achegado e que temos sido sensibles a esas demandas. Non son novas, xa falamos delas fai algún tempo, forman parte dos acordos aos que se ten chegado neste mandato, e creo que o campo enerxético é un campo no que este Concello aínda ten moito que decir. Estamos a ser punteiros neste ámbito a nivel galego e tamén a nivel nacional, con actuacións moi relevantes que contarei a continuación, pero en calquera caso, señora Gallego, e non me parece menor, creo que se lle digo que non estamos a falar de nada irrelevante, senón de algo moi relevante, permítame que lle diga que xa somos unha entidade comprometida e que non só predica, sino que dá trigo. Dende fai 15 días, señora Gallego, e por primeira vez en Galicia e das primeiras experiencias que hai en España, a nosa EDAR, produce gas que xa se pode introducir na rede comercial procedente do tratamento dos residuos. E iso hai que ordenalo e hai que canalizalo. Polo tanto, non me parece que sexa un tema menor. Quero recordarlle que a presidenta da EDAR é a nosa alcaldesa e que, neste caso, a aportación que está facendo unha empresa supramunicipal á investigación para avanzar na descarbonización e nas alternativas aos combustibles fósiles, pois non é unha tomadura de pelo, señora Gallego, non é unha tomadura de pelo, é un feito real. Estamos xa producindo, non é algo un futurible, non é un futurible, é un feito. Polo tanto, hai palabras e hai feitos. Todo eso debe de ser canalizado e, polo tanto, vamos a facelo da millor forma posible e vamos a axudar a canalizalo da mellor forma posible. Por certo, contando con todos e con todas, sin exclusión de ningún tipo, porque se podía propoñer unha comisión de outro tipo. Non está escrito en ningún sitio que teña que ser con un formato determinado. Só se dice que teñen que conformalo a corporación e os técnicos. O que quero decir, señora Gallego, polo que dixo antes, é que non hai vetos a ninguén. Os grupos políticos van a poder formar parte desa comisión de estudio e, ademais, é bo que se faga así, para ser unha referencia tamén en toda España de como se poden facer as cousas ben, sin excluir a ninguén. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Comeza o debate a señora Faraldo. Grazas, señora alcaldesa. Señor Laje, algúns creen que os dereitos dos que gozan se conseguiron con besos e con abrazos. Algúns a vida non os puxo frente a un desfiuzamento, a un peche fraudulento das súas empresas, a fraudes por abusos bancarios que os deixaron ao borda da ruína. Algúns non saben que detrás de algúns escraches hai moito sufrimento e que, como na viña do Señor, nos escraches tamén hai de todo. Desesperación ou abusos e acosos. A diferencia é un debate no que non procede entrar. Eu digo porque xa que revela as nosas conversas privadas, parece que non as revela, pero xa que as revela, é o meu turno, señor Laje, discúlpeme, pero é o meu turno. Xa que revela unha conversación privada, tamén pode poñer, señor Laje, silencio, señor Laje, por favor, non ten a palabra. Agradezo a presidenta que chame a atención ao concelleiro que non me deixa falar. Garde silencio, xa que revela unha conversación privada na que manifestamos moitas das nosas diferencias, tamén podía revelar que nesa mesma conversación... Señora Gallego, vostede vostede tamén, é que se vai interrumpir non baixe a máscara, porque xa, claro, é que ainda por riba de interrumpir baixe a máscara, para que a vexa mellor. Por favor, agarde un momento, señora Faraldo, agarde un momento, señor Laje, por favor, teñamos un debate
tranquilo e sosegado. Díganse as cousas que se teñan que dicir, pero cada un no seu turno. Non interrumpan a concelleira que está no uso da palabra, por favor. Non teño ningún pudor continúe. en defender o que defendín, pero sí que teño a convicción de que a fixemos nun momento privado nunha comida. O mesmo que pode marcar aí outras diferencias que se fixeron latentes, como que a vostede lle gustan as corridas de toros, que eu aboliría. En todo caso, vou entrar no tema. Pola nosa parte, non podemos estar máis de acordo e amosar a nosa satisfacción por unha ordenanza que abre a vía a unha medida que sempre defendimos. Vostedes poñen en Google empresa de enerxía pública, entre os dous primeiros resultados, un é o programa de Podemos. Non é unha soberbia, é defender aquelo no que creemos, esa medida sociocomunista e bolivariana pola que tantos insultos recibimos dun lado e de outro. Isto é o que di o noso programa ao respecto dende o 2014. Cun mercado eléctrico dominado por un oligopolio privado non é creíble que podamos acometer os obxectivos expostos no horizonte verde. Para conseguilo, é necesario configurar un novo marco institucional e productivo baixo un control democrático. No caso da empresa pública eléctrica, esta será, xunto coa Vicepresidencia de Transición Ecolóxica e Novo Modelo Industrial e o Banco de Investimento para a Transición Tecnolóxica e Económica, o BITE, un axente esencial á hora de emprender esta transformación. Así, esta empresa desempeñará un rol activo na instalación de enerxías renovables, empuxará cara á transformación do mercado eléctrico e fará posible que cumpramos os obxectivos fixados. Dada a importancia destes fins, tamén se ocupará de implementar unha factura de luz máis baixa e de garantir que ningún sufra pobreza enerxética. Ao mesmo tempo, traballará de forma coordinada coas empresas públicas municipais que se crearan ou se podan crear para a comercialización e xestión da súa propia enerxía. Este é o fin, este é un dos obxectivos. O noso compromiso pola loita contra o cambio climático e en prol da economía sostible fai que valoremos de maneira moi positiva a aposta decidida polas enerxías renovables, todo o noso país a súa promoción desde a corporación. En canto a comercializadora eléctrica municipal, tamén total apoio, sendo ideal que isto se traduza nun precio final da enerxía a precios sustancialmente máis baixos que os das empresas das compañías do oligopolio eléctrico. O obxectivo da comercializadora municipal non poderá ser o de obter beneficios, senón o de aliviar os petos dos coruñeses e coruñesas, especialmente dos máis vulnerables, aos que se lles deberá ofrecer tarifas con condicións especiais. En canto á urxencia deste tema, para traelo hoxe aquí a un pleno extraordinario, pois a verdade é que non deixa de ser un pouco chocante tanta premura que debe responder a razóns que a min se me escapan. Non sei como, habendo un pleno ordinario, xusto onte non se fixo preciso para que fose ali tratado, ou de non entrar por procedimentos, non se pode esperar ao pleno de xaneiro. En todo caso, non serei eu quen se poña puntillosa con este tema, que a tenor do que se vai aprobar parece un tema menor. E non pode ensombrecer nin mínimamente a aposta que hoxe aquí se está a facer a que levar adiante. Grazas. Grazas, señora Faraldo. Turno para o BNG, señor Jorquera. Grazas. Por se alguén pensa o contrario, convocouse este pleno con carácter extraordinario e urxente para crear unha comisión. Porque máis aló das declaracións de intencións, o único concreto e tanxíbel da proposta que se somete a debate e votación é que se creará unha comisión. E anticipo que o BNG non se vai opoñer, aínda que haxa unha sentenza que di que se non quere solucionar un problema, crea unha comisión. Parécenos ben que se cree unha comisión de estudo e parécenos ben que se impulsen liñas de traballo no ámbito municipal para favorecer a transición enerxética e a loita contra o cambio climático. Con dúas salvedades, iso sí. É importante ter en conta que poñer un tapón non é o remedio máis eficaz para conter unha enxurrada. E segunda salvedade, o BNG discrepa da idea de Paco Vázquez de facer da Coruña unha cidade-estado. Por que digo isto? Porque, inda que esteamos de acordo en que se cree unha comisión de estudo para a posta en marcha dun operador enerxético municipal, dese operador non vai depender nin solucionar o problema da luz, nin acabar ca pobreza enerxética. Para iso, entre outras medidas, é necesario acabar coas portas xiratorias,
É necesario modificar o marco regulatorio para que non estea deseñado a medida dos intereses das grandes eléctricas, evitando, por exemplo, os beneficios caídos do CEO. Hai que crear unha empresa pública que vaya alén do ámbito local. Hai que establecer unha tarifa eléctrica galega que compensa o noso país dos custes sociais e ambientais motivados pola súa especialización na xeración de enerxía, pero, como é sabido, sobre nada diso ten competencias o Concello da Coruña. Si as ten, en cambio, o Goberno Central, presidido por unha das forzas políticas que asina esta proposta, como as ten en materia ferroviaria. Digo isto porque no texto desta proposta alúdese o compromiso do Goberno de España coa loita contra o cambio climático concretado no Plan Nacional Integrado de Enerxía e Clima, que persegue reducir un 23% as emisións de gases de efecto invernadoiro. Por iso, sería bo exixirlle ao Goberno do Estado que acabe coa marxinación da nosa rede ferroviaria convencional e que se comprometa a modernizala, a electrificala e a implantar mellores servizos, incluídos na área da Coruña servizos de proximidade. Iso sí que sería unha boa contribución a reducir o uso do vehículo privado e, con iso, a reducir a emisión de gases de efecto invernadeiro. Do mesmo xeito que as competencias en materia de consumo as detenta fundamentalmente a Xunta de Galiza e non o Concello da Coruña. Digo isto porque entre as liñas de traballo está a creación dunha oficina de enerxía que preste asesoramento nesta materia. Non nos imos opoñer, pero o mellor sería demandar que o fixese a administración competente, que é a Xunta de Galiza. Con todo, parécenos positivo que se impulse a xeración das enerxías renováveis e que no futuro haxa un operador enerxético municipal a través do cal se canalicen os consumos dos equipamentos e instalacións municipais e incluso das vivendas de titularidade municipal. Pero creemos que é excesivo levantar a expectativa de que este operador, que de chegar a existir será nun futuro enormemente indeterminado, poida convertirse nunha ferramenta de grande importancia para loitar contra o cambio climático, evitar a discriminación no acceso ao consumo de electricidade e rematar coa coñecida como pobreza enerxética. É perigoso levantar expectativas que logo non se cumplen, como aconteceu, sin ir máis lonxe, coa área metropolitana. En setembro íamos ter un anteproxecto e aínda non sabemos nada. E deixo o resto dos argumentos para a segunda intervención. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Turno para a Marea Atlántica, señora García. Sí, gracias. Bos días a todas e a todos. O acordo entre o PSDG-PSOE e a Marea Atlántica trae a pleno de hoxe un avance do Concello da Coruña en constituir unha eléctrica municipal, que se debe entender como unha ferramenta de traballo do Concello, unha ferramenta para que a electricidade, que é un recurso esencial, un ben básico, absolutamente de primeira necesidade para fogares e para empresas, pois se xestione con criterios de interese xeral, de interese público. E público vai ser unha palabra que eu repita moitas veces hoxe na miña intervención. Para nós, o interese xeral está claro. O interese xeral é loitar contra a pobreza enerxética, é interese xeral que a xente non pase frío nas súas casas e que a xente poda pagar a factura da luz, a factura eléctrica. E é interese xeral tamén que a obtención e o consumo de enerxía protexa o medio ambiente e contribúa a loitar contra o cambio climático. Pero tamén é interese xeral que ante o futuro que está aí á volta da esquina e que se aveciña con moitas curvas, as administracións públicas todas, incluído o Concello, teñan marxe de manobra e non estean expostos aos pedos cabalos das compañías eléctricas de referencia. Eso tamén é interese xeral, que recuperemos soberanía e autonomía do público, despois de anos de desmantelar, de privatizar e de liberalizar o que é o manexo dun recurso, como decía, un recurso esencial. A creación da eléctrica municipal é un acordo de investidura entre a Marea Atlántica e o Partido Socialista, investidura Lembro, 2019, que leva demasiado tempo parado. Demasiado tempo dende o punto de vista do cumprimento de compromisos que se adquiren, pero tamén demasiado tempo parado dende o punto de vista de moitas familias, e moitos fogares, e moitas empresas que agora mesmo non están podendo pagar o recibo da luz. E urxe, señor Jorquera, que todas as administracións utilicen toda a marxe de manobra disponible para poñer freo a unha situación de absoluto delirio, e se cara poñendo enriba da mesa medidas prácticas, pero tamén presionando onde hai que presionar, efectivamente, na Xunta de Galicia a nivel do Estado e instancias europeas, pero para iso temos que poñernos en movimento.
Dende a Marea Atlántica celebramos este paso adiante e ofrecemos toda a nosa colaboración para os seguintes, pero tamén advertimos que non é boa cousa que se sigan dilatando e adiando os seguintes pasos, dada xa a situación de retraso que levaron ata o acordo de hoxe. Ese entendemento que creo que está dando bos froitos se ten que materializar en avances prácticos e tangibles. Este pleno foi testemunha de varias mocións presentadas polas diferentes forzas políticas que manifestaban a súa preocupación pola situación do mercado eléctrico. O Partido Popular, a concelleira non adscrita, tamén a Marea Atlántica, trouxemos aquí situacións que son absolutamente inasumibles e non se poden naturalizar. Xa Cáritas, en febreiro de 2020, antes de que estouparan os prezos, como están estoupando no último ano, nos avisaba de que un 17% dos fogares pasan frío. Pasan frío. E este ano, Endesa, que era unha empresa pública, anuncia públicamente que os seus beneficios se triplicaron despois de estoupar os prezos do mercado eléctrico. Eso é unha situación a que nos temos que revelar con absoluta contundencia. Que cidade-estado nin cidade-estado. Aquí todos a poñer o traballo que haxa que poñer precisamente para garantir que ese recurso esencial chega a todos os sitios. E é un aviso do que pode pasar no futuro, e o sabemos, verdade? Que vai ser cada vez máis difícil obter enerxía e vai ser cada vez máis acuciante prestar resistencia a unha crise climática que se acentúa a velocidade pasmosa. Nos creemos que hai que estudiar todas as posibilidades de actuación dentro do sector público e todas, e non ampararse en que a regulación procede da Unión Europea e que por iso nos quedamos de brazos caídos. Hai que utilizar todas as vías de intervención. Hoxe se somete a aprobación do Pleno este trámite necesario, que non é unha decisión arbitraria, nin política, nin unha escenificación, é o que marca o texto refundido de normativa de réxime local, que establece que hai que crear unha comisión técnico-política de análise, que hai que elaborar unha memoria, que se ten que expoñer ao público e que se ten que aprobar no Pleno. Eso non o decide, aínda que nos parece boa idea, nin o PSOE nin a Marea Atlántica, senón que é a normativa de réxime local. De todos os xeitos, consideramos que é positivo que todos os grupos da corporación participen nunha comisión que vai deseñar esa eléctrica municipal. Parécenos positivo. Aporten ideas, aporten solución, aporten medidas. Consideramos positivo o mandato que se lle establece a esa comisión e que xere un operador que funcione con enerxía 100% renovable. Quero lembrar que dende 2018 o Concello só consume electricidade de fontes renovables e que preste atención á pobreza enerxética, empezando polas persoas de rendas baixas que poden estar vivindo en vivendas municipais. E tamén se encomenda a elaboración dun mapa de enerxías renovables para seguir afondando nese camiño do Concello como produtor de enerxía renovable. Efectivamente, o Concello xa produce enerxía renovable, e non só na Edar de Bens, que empezou xa no mandato pasado, senón tamén na planta de Nostián, enerxía renovable que forma parte dos beneficios de Albada. Hai que ampliar ese camiño, hai moita marxe de mellora. Tamén creemos que non é gratuito xerar unha oficina de enerxía que preste asesoramento ás persoas que podan ter dificultades ca tarifa eléctrica, con bonos, facturas, tendo en conta o galimatías e o enrevesado de todo este sector. Queda moito camiño por andar, por eso, dende Marea Atlántica, queremos instar, señora Rei, xa dende a alcaldía, a que se aceleren e se axilicen os trámites dirixidos á constitución do operador enerxético municipal, xa non só porque sexa nutrir esa relación de confianza que creo que está dando seus froitos, senón porque a xente aí fora non poden esperar a que dilatemos máis o proceso. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, señora García. Turno para o Partido Popular, señora Gallego. Sí, muchas gracias. Bueno, señor Laje, usted no cuenta las conversaciones, lo acaba de delatar la señora Faraldo. Usted las interpreta y luego inventa una parte. Nosotros presentaremos propuestas, como no va a ser de otra forma, al presupuesto. Veremos luego qué es lo que hacen. Señora García, dice que es positivo que haya una comisión. Es que es por ley. Claro, pero no es que sea positivo, es que aquí lo que traen es un avance, dice. Los avances no se votan. Traen al Pleno esto porque quieren hablar de cortinas de humo, de cosas que no interesan a los ciudadanos, porque no les van a bajar el precio de la luz. Decía el señor Jorquera que esto... ¿Sabe Dios? Pues es que lo que tienen que hacer ahora es hablar con Madrid y que es quien tiene la competencia para regular
y para tomar medidas para que se rebaje el precio de la luz. No es una competencia municipal. Esto es una declaración de intenciones, es una cortina de humo, es una tomadura de pelo estar debatiendo esto en el Pleno, porque es un pacto de la Marea Atlántica con el Partido Socialista para aprobar el presupuesto y nada más. Aquí no se va a adoptar absolutamente ningún acuerdo. Es más, la comisión es previa a traer el asunto al Pleno. Una comisión con una memoria. Está en el expediente. Yo tuve menos tiempo que ustedes para leerlo, pero está en el expediente porque lo dice la ley y está muy bien relatado en el informe. Es de lo poco que hay, porque fíjese, un impulso político. Dice la asesoría jurídica que no puede ni hacer informe. Hace una nota informativa con los pasos que hay que dar. No hay... ¿Quién lo va a gestionar? Emalsa. ¿Cómo? No hay informe de la empresa. ¿Cuánto nos va a costar este chiringuito? Pues un montón de dinero en estudios, informes que se van a encargar para nada. No va a abaratar el precio de la luz, desde luego, igual que pasa en Barcelona. Pedimos informe al secretario en la Comisión de Hacienda. Su respuesta fue, y leo del acta, señala la imposibilidad por inexistencia de antelación suficiente al coincidir con el pleno ordinario y someterse a un pleno extraordinario el viernes. ¿Dónde está la prisa? Pues en aprobar el modificativo, que si no, no entra en vigor antes del 1 de enero. Esa es la prisa, la única, porque aquí no votamos nada más que una declaración de intenciones, un chantaje de la Marea que lleva la batuta, señor Martínez, y hace muy bien visibilizarse y volver a resurgir. Es un peaje más que hay que pagar. Montar un chiringuito de este calibre merece un estudio serio, serio. ¿Con qué medios? ¿Cuánto nos va a costar? Si el secretario no le ha dado tiempo a estudiarlo y elaborar un informe, imagínese al resto, que votamos en los informes sin estudio de costes y sin saber nada de nada, sin informe del interventor, sin nada. Sin nada. ¿Será sostenible? ¿Cumple la Constitución? Ya para empezar, como primera norma del Estado, mal que le pese algunas. Su modelo Barcelona y Cádiz, donde gobiernan las mareas para echarse a temblar. No funciona. El ejemplo de Barcelona, el operador eléctrico, es un fracaso. Ni siquiera los votantes de Barcelona en común han elegido hacerse clientes de la compañía de Ada Colau. Barcelona Energía es un auténtico fracaso. 1 de enero de 2021 alcanzaba apenas los 3.000 clientes en 2 años y medio de vida, con una población de 1,6 millones de personas, o sea, nada. El precio igual que el resto porque obliga a la ley y con picos en que incluso es más cara. Decía antes que es una cortina de humo para que no se hable de que no hay presupuesto o de la inseguridad ciudadana, que es lo que nos preocupa y es de lo que se habla hoy en la ciudad, porque es lo que está pasando en los mayos. ¿De qué se está hablando hoy en la ciudad? ¿De qué ha hablado la alcaldesa hoy? ¿De qué habla todo el mundo? De que hay que actuar. ¿De qué hay que actuar? De la falta de... También se quejan de falta de luz. A ver si por lo menos les ponen luz y hay menos delitos, porque la pasividad de la alcaldesa y hoy echando balones fuera contra la delegación del Gobierno es increíble. 2 manifestaciones en las calles, otra en María Pita, el miércoles una más, incendios, acuchillamientos, ocupaciones ilegales, tráfico de drogas, 24 horas, 3 incendios, y aquí estamos hablando de un operador energético, que no vamos a ver. Como mucho pondrán velas por la ciudad para ver si no sé, de esa manera iluminan o se iluminan ustedes. Desde luego, lo que está pasando en la ciudad no es para tomarse la broma. Déjense de cortinas de humos, preocúpense de lo que importa a los ciudadanos. Podrá dormir tranquila, señora alcaldesa, y los vecinos también. Muchas gracias. Muchas gracias, señora Gallego. Señor Laje, para pechar o debate. Gracias, señora alcaldesa. Pídolle disculpas á presidencia. Non teño por costume interrumpir a ningún membro da corporación. O que non estou disposto é a que unha persoa que forme parte da corporación diga algo que para min é sagrado e, polo tanto, espero que rectifique porque, en fin, creo que teño dado sobradas mostras deso e vou no deixar aí. Si teñen problemas no que defenden en público e está dito no pleno desta corporación, pois é o seu problema. En calquera caso, eu o que opino o vou a seguir opinando, señor Faraldo, e cando digo que a ocupación que non é tolerable
a ocupación, o digo e o reitero. E me quedo tan tranquilo, porque é o que penso. O dereito á propiedade privada, a defensa dos intereses da cidadanía por riba de populismos e por riba de excitar as baixas pasións e, desde logo, de aproveitarse das desgracias da xente. Eu creo que neste país, a este país lle foi bastante ben cando os populismos tuveron pouco que decir, bastante ben. E, polo tanto, en fin, creo que faría ben en revisar o que dice en público e non sorprenderse cando lle dicen o que lle dicen. En calquera caso, faga o mirar, que eu creo que vai a ser bo. Imos a falar do que nos trae aquí. Señora Gallego, dice que vai a facer enmendas. Non. Pode facer o que vostede queira. O que lle ten que explicar ao seu grupo e á súa parroquia é as propostas que fixo para os orzamentos. E fágolle o convite formal aquí neste pleno a que as presente, non as emendas ao orzamento, non, a que faga propostas, a ver cal é a súa idea de cidade, porque ao mellor tamén lle vale para convencer a súa parroquia, non sei se me entende. É dicir, faga as propostas que ten para os orzamentos, levan falando 6 meses dos orzamentos. Cal é o modelo de cidade que ten Rosa Gallego? Facer oposición fai no ben, non discute ninguén, e o recoñezo eu. Sabe que non me doen prendas en recoñecer a calidade política e humana das persoas que non son do mesmo grupo con quen debatimos. Hai que ser xenerosos e recoñecer as súas cualidades. E vostede ten moitas. Pero, a parte das cualidades que ten, sería bo saber cales son as propostas do Partido Popular, cuantificalo, explicalo. E eu xa lle adianto que seguramente vayamos a coincidir coas propostas que faga se vostede escoita mínimamente o que demandan os colectivos, as necesidades que ten a cidade. Eso será ver se o Partido Popular ten unha posición construtiva. Non hai ningún cordón sanitario, non se inventen películas, non sei quen llas pode comprar. Desde logo, creo que o ofrecemento é claro, señora Gallego, propostas sobre a mesa, non enmendas para que llas rechacen, non haber, cando a Marea e o Partido Socialista e a Marea cheguen un acordo de orzamento, aí vai vostede a facer a oposición. A oposición faina moi ben. Pero, bueno, que quere que lle diga? Que me gusta moito que faga ben a oposición? Pois non lle vou decir eso. Non son tan malvado para decirlle eso, señora Gallego. O que lle digo é que se quere incidir na acción de goberno, faga propostas. Nos hoxe teremos aquí unha proposta. Bueno, non sei se vostede considera que é un día histórico ou non para esta cidade. Eu contei algo antes que me parece relevante, porque hoxe a Estación Depuradora de Bens, da que é presidenta, reiterolle, señora Gallego, a nosa alcaldesa Inés Rei, culmina un traballo exemplar, un traballo que, por certo, comezou no ano 2016, a cada quen o seu, e pon a esta cidade como un exemplo a seguir en Galicia e en España. Hoxe podemos anunciar que os equipos instalados na EDAR están xa a traballar convertendo os residuos tratados en enerxía para consumo doméstico e industrial. Parecelle que é, como quere calificalo, tomadura de pelo. É un feito real. E hai que recoñecer o bo traballo que está a facer unha entidade supramunicipal onde, bueno, pois eu creo que é unha aposta clara. Os resultados teñen sido satisfactorios, xa levan 2 semanas comenzando a inxectar gas en modo de probas, e hoxe a EDAR está conectada á rede comercial. Que me ven a falar aquí de Ada Colau e de Barcelona? A ver que non fai falta estar sempre buscando inventar a roda, señora Gallego. Súmase vostede tamén a eso. Estará de acordo. Producir biogás para uso doméstico e industrial estámolo facendo na Coruña,
señora Gallego. Na Coruña, baixo a presidencia de Inés Rei. Non lles gusta, pero é un feito. É un feito. É un paso histórico en materia enerxética dentro do ámbito municipal. Non é só predicar, é dar trigo. Por primeira vez en Galicia e das primeiras en España, unha estación depuradora pasa a actuar tamén como xeneradora de enerxía. É unha tomadura de pelo, señora Gallego. É dicir, é capaz de producir, e cando estea a pleno rendemento, máis de 500.000 de metros cúbicos de biogás ao ano, cunha capacidade enerxética de 5,5 millóns de kilovatios ao ano. Ou o que é o mesmo, coa capacidade de abastecer a demanda de 900 fogares. Señora Gallego, parécelle que é un anuncio de futuro, que é unha promesa ou é un feito? Isto está pasando hoxe. E gracias a esta actuación, señora alcaldesa, gracias a esta actuación, esta cidade e a súa área metropolitana van a reducir 6.600 toneladas ao ano de emisións á atmósfera. Non estamos a falar de algo menor. Polo tanto, isto é un feito. E claro que sí, como decía a voceira da Marea Atlántica, imos a dar pasos e vamos a dalos xa neste mes de decembro, porque o compromiso coa transición enerxética hai que demostralo día a día. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Última quenda de debate de 2 minutos por cada un dos grupos. Comeza a concelleira non escrita. Grazas, señora alcaldesa. Bueno, exposto na miña primeira intervención o noso apoio a unha medida na que non só creemos, sino que, insisto, levamos nos nosos programas desde o nacemento do partido, pois non podemos, con todo, pasar por alto un detalle que chámanos a atención. É no que se refire á designación dunha comisión de estudo composta por membros da corporación e por personal técnico da mesma, que terá por obxecto redactar a memoria relativa aos aspectos social, xurídico, técnico e financiero da actividade económica do operador enerxético, na que deberá determinarse a forma de xestión entre as previstas pola lei. Na proposta presentada a aprobación, cando se trata a cuestión da designación dos compoñentes políticos da comisión, di que se designe un concelleiro ou concelleira por cada grupo político, que operaría, de ser necesario, con voto ponderado en función da representatividade no pleno de cada grupo. Sin embargo, no informe xurídico remitido ao director de Economía e Facenda e Réxime Interior, dice respecto a iso, para a municipalización ou provincialización dos servicios, designarase unha comisión especial composta na forma seguinte: concelleiros, concelleiras ou diputados, diputadas e técnicos ou técnicas da corporación en número igual a mitade máis un dos membros que haxa de compoñer a comisión. E o di, como non pode ser de outra maneira, seguindo o artigo 56 do Reglamento das Corporacións Locais. Non se fala en ningún momento da adscrición a un grupo como condición necesaria, polo que a matización do texto da proposta presentada ante o Pleno antóllasenos como un engadido que non contempla ou ignora a realidade deste pleno. Teño que dicilo polas repercusións que ten e teño que dicilo para deixar constancia. Con todo, insisto, alegrámonos e apoiamos esta incipiente medida que esperemos non quede dormida no caixón dos bons desexos. O meu voto, en nome de Podemos Coruña, será a favor. Grazas. Moitas grazas, señora Faraldo. Turno para o BNG. Señor Jorquera. Grazas, señora alcaldesa. Permítame unha cita textual da Lei de Racionalización e Sustentabilidade da Administración Local extraída do documento que acompaña este punto de orden do día, do documento que se nos remitiu. Declárase a reserva en favor das entidades locais das seguintes actividades ou servizos esenciais: abastecemento domiciliario e depuración de augas, recollida, tratamento e aproveitamento de residuos, e transporte público de viaxeiros, de conformidade co previsto na legislación sectorial aplicável. Nada se di da electricidade,
Por tanto, se se apela á loita contra o cambio climático atendendo ás competencias municipais, o prioritario será implantar un modelo de xestión dos residuos que atenda realmente os criterios de reducción, reciclaxe e reutilización, en vez de ter a planta de Nostián nun estado de agonía e de negociar pola porta de atrás a entrega dos refugallos a Sogama. E se se apela á loita contra o cambio climático atendendo ás competencias municipais, o prioritario será apostar decididamente polo transporte público para así ser menos dependentes do uso do vehículo privado, acometendo dunha vez a revisión do mapa de líneas e ampliación de horarios e intensificación de frecuencias. Con todo, o BNG vai votar a favor. O BNG vai a votar a favor desta proposta porque lle parece ben avanzar claramente no fomento das enerxías renovables e ir dando os primeiros pasos para crear un operador enerxético municipal. Pero pedimos que se teña en conta unha cousa, dado que estamos falando da necesidade de reducir a emisión de dióxido de carbono á atmósfera. O fume provoca tamén a emisión de dióxido de carbono á atmósfera. Porque non nos gustaría que por parte do goberno municipal se nos estea vendendo fume mentre non se fai o que hai que facer naquelas cuestións que sí forman parte das competencias municipais. Esa é a nosa cautela, inda que ainda así imos votar a favor. Moitas grazas. Grazas, señor Jorquera. Turno da Marea Atlántica, señora García. Sí, gracias. Falando de Albada e da planta de Nostián, gustaríame, porque ven a colación, lembrar o dato de que entre 2015 e 2018 a planta de Nostián pasou a producir un 250% máis de electricidade. Eu creo que iso é unha boa mostra do potencial que temos, eu creo que incluso por desenvolver na cidade, non? E de aí o mapa das enerxías renovables. Os beneficios desa electricidade, que agora, como sabemos, se vende cara no mercado eléctrico, evidentemente forman a parte da conta de resultados de Albada, neste caso, vale? Entón, a min chamame moita a atención os ataques furibundos do Partido Popular que ten traído aquí a este pleno pois esas mocións con extrema preocupación pola situación do mercado eléctrico, pero sospeito que sobre todo para atacar e para erosionar, porque logo, dende logo, non hai ningunha proposta práctica de actuación, non? A práctica do Partido Popular xa a coñecemos en cuestións de enerxía. A práctica do Partido Popular é privatizar, é liberalizar, portes giratorias e, como no caso do ministro Soria, mentres foi responsable de Industria e Enerxía, poñerlle peaxes ao autoconsumo e á produción eléctrica próxima ao lugar de consumo como foi a peaxe ao sol, etcétera, etcétera, etcétera. Entonces, eu entendo que están ao servizo de outros intereses, están ao servizo das portas giratorias, están ao servizo de, de levarse ben con presidentes como de Iberdrola e este tipo de propostas, a verdade é que non entran dentro do seu programa. Igualmente, emplazolles a aportar na comisión que vai deseñar o futuro deste operador. Eu sí que me gustaría poñer exemplos aquí máis alados que xa saíron e que son moi próximos á produción de enerxía por parte da depuradora de Bens ou a propia planta de Albada ou o vertedoiro de Bens ou as posibilidades que temos aínda por explorar, e iso é un horizonte ilusionante, eu creo. Sí que me gustaría traer aquí experiencias de outros concellos, xa se mencionaron aquí, Eléctrica de Cádiz, ten 62.000 persoas usuarias, eu creo que fan da componente social un punto forte da súa xestión, en pleno auxe do mercado eléctrico e dos prezos que efectivamente están repercutindo na súa xestión, e hai que recoñecelo. A OCU identificaba a Eléctrica de Cádiz como a máis barata de 30 comercializadoras, as máis importantes do Estado. Evidentemente, Eléctrica de Cádiz se adoptou como política non cortar o suministro, a non ser que fora por cuestións de seguridade, non cortarlo a ningunha persoa física, e eu creo que é un exemplo de concellos que están utilizando na medida do posible a súa capacidade de manobra. En Barcelona Enerxía, que é unha empresa evidentemente municipal moito máis recente e que me alegra saber que xa ten 3.000 usuarios, ademais de autoabastecer edificios e equipamentos e instalacións municipais, e non son municipais, senón tamén metropolitanas, ten un punto forte na produción de enerxía renovable, ten mapeada toda a cidade, sabe que capacidade de produción de enerxía solar ten cada tellado de cada edificio da cidade, e ademais fomenta
a produción e o autoconsumo con convenios nos que axuda a manter as instalacións, con representar eses excedentes de enerxía fotovoltaica no mercado eléctrico de cara á venda de excedentes e con tarifa e fiscalidade que o que tenta é, ademais, fomentar esa iniciativa privada que tamén é necesaria. Quer dicir, dende o Concello de Barcelona ou dende Cádiz, eu creo que son dous exemplos que amosan que a nivel local tamén se pode e se debe facer moitas cousas. Quero ir xa acabando, se me acabou o tempo, unha vez máis emplazando ao Goberno da señora Rei, alcaldesa, a axilizar os trámites para poder facer o operadora eléctrica municipal unha realidade, para seguir avanzando e dando paso a outros acordos tamén necesarios nos que estamos traballando, pero sobre todo porque sería unha medida moi positiva para a cidadanía da Coruña e iso é o que vimos este Concello. Moitas grazas, señora García. Turno para o Partido Popular, señora Gallego. Sí, bueno, decía el señor Laje que a este país le fue bastante bien, sin populismos. Pues claro, mire con quién están pactando. Fíjense con quién están pactando todo. Y desde luego, si ya tenemos la edad de Benz, que no se puede confundir con este chiringuito que quieren montar, que por cierto, 4 de diciembre de 2013, con el gobierno de Carlos Negreira, que también presidió la edad de Benz, como Xulio Ferreiro y como la señora Rei, porque por estatutos la preside el alcalde o alcaldesa, en este caso. Entonces no es ningún mérito presidir la edad de Benz, que es así. Nosotros tenemos a Esperanza Peñalosa, que también es consejera, la Marea Atlántica el suyo, bueno, en fin, que eso no es ningún mérito. Entonces, se constituyó en 2013 con el Partido Popular como empresa supramunicipal, la primera de Galicia. Entonces, bueno, no se pongan tantas medallas porque yo creo que son compartidas entre varios. Decía la señora García, claro, el modelo del Kitchi y el modelo de Ada Colau. Yo no es que hable de Ada Colau por hablar, ni del Kitchi por hablar, es que tienen operadores energéticos. El Kitchi acaba de meter 4 millones de euros, ¿Cuánto nos va a costar aquí? Y a Ada Colau le parecerá, después de año y medio, con la población que tiene Barcelona, 3.000 personas. Es que ni los votantes de Barcelona en común. Bueno, y la energía, la luz, se está pagando igual o más cara en algunos tramos horarios. Es que es por ley, es que o se cambia o no hay manera. Y esto, desde luego, no lo vamos a ver. Que se hable de sostenibilidad, de transición energética, que menuda transición energética, cerrando toda la industria gallega, lucha contra el cambio climático, un gobierno que tiene la planta de Nostián sin licitar, con los trabajadores cada 2 por 3 aquí, con el vertedero sin sellar en todo el mandato, que este mandato no van a licitar el pliego, pues yo creo que hay pocas cosas más contaminantes ahora mismo. Bueno, los continuos atascos y coches dando vueltas para intentar aparcar porque no tienen dónde. En cuanto al expediente, repetimos que vamos a votar en contra. Ya dice la asesoría jurídica, la directora de la asesoría jurídica nombrada por ustedes, emite nota informativa, dice que no hay que elaborar informe porque no hay procedimiento. Entonces, ¿qué vamos a votar? Tiene que haber antes constituirse una comisión que tiene que elaborar una memoria. Tenemos que saber los precios del servicio, justificación, sostenibilidad financiera. Y ahí sí sería preceptivo el informe jurídico, el del secretario y el del interventor. Nosotros no les vamos a seguir el juego con este rollo. Lo traen para no hablar de otros problemas, ya lo he dicho, y para darle como más importancia. Castrillón, Cuatro Caminos, Ciudad Vieja, Riazor, Orzán, Agra, Novo Mesoiro, Peruleiro, Falperra, Zapateira, San Andrés, Mato Grande, Avenida de Oza, Ciudad Jardín, Gaiteira, Ventorrillo, Ronda de Outeiro, tráfico de drogas, atracos a personas, en comercio, robos en viviendas, en más de 50 coches en estos últimos días, ocupas, agresiones con arma blanca, actos delictivos en toda la ciudad y a diario, y cada vez más violentos, y los mayos, que ya es punto y aparte, como he relatado antes y como relatan sus vecinos. No basta con echar balones fuera o decir que no se duerme tranquilo, señora Rei. Quienes no duermen tranquilos son los vecinos. Y este es el verdadero problema que hay ahora mismo en esta ciudad, aparte del IPC, entre otros. No es algo puntual, hoy lo reconoció, menos mal, ni es una sensación de inseguridad, ni un solo barrio. Llevamos mucho tiempo advirtiendo y ustedes negándolo. Los vecinos no pueden más, esto parece ya el Bronx. No nos acusen de catastrofismo ni de alarmismo, por desgracia es la realidad que vivimos y hay que tomar medidas. La primera, la policía de barrio. Votaremos lo que sea bueno para la ciudad
y sinceramente creemos que lo mejor para la ciudad es que llegue 2023 y, como decía la alcaldesa, a una vecina, pues vote usted a otro. Pues votar al PSOE es votar a la marea. Y le agradezco sus elogios al señor Laje, pero me gustaría que hable del operador energético en vez de hablar de cómo hago yo la oposición. Muchas gracias. Grazas. Turno para o señor Laje, pechado o debate. Pode entrar. Señora Gallego, a verdade do operador non falou, máis alá de recordar o papel que tivo o señor Negreira nesta corporación e na EDAR, non creo que vira vostede que eu cuestionara o señor Negreira por ter feito unha aportación a EDAR. Co cal, por certo, non só non cuestionei o señor Negreira, sino que dixen que os compañeiros e compañeiras que teño na bancada de atrás no 2016 deronlle un impulso. Vostede nunca me verá a min sendo cicatero e non recoñecendo o que fan outros. Pasa que nos diferencia eso. A vostede nunca lle escoitarán decir a señora Rei fixo ben isto ou fixo ben isto outro. Xa non digo do señor Ferreiro que aí non me meto. Xa lle digo que me chega abondo con oso. Pois xa ve que eu non teño ningún problema. Non hai por que non falar ben de quen fai ben algunhas cousas. Cal é o problema? Pasa que vostede do que estamos a tratar hoxe aquí se sitúa no non. E os do non eran os do BNG, non eran vostedes. Pero parece que ahora, oiga, o BNG discrepa, é dicir, ten as súas disputas políticas con outras forzas, pero, bueno, polo menos facilita, oiga, un modificativo activos e tal. Vostedes están instalados no non. A verdade é que é dificilmente conciliable esa posición do non. É conciliable coa oposición, que vostede faina moi ben, xa yo reitero, moi ben, pero se espera algo máis. Se espera algo máis. Polo tanto, cando falamos do operador enerxético, cando falamos das bonificacións pensando nas familias que peor o pasan, hai un amplio espacio para discutir de como facelo. E vostede de entrada xa di que non. Non diga que non. Diga, polo menos, xa o veremos. Citémonos. Vexamos espacios de encontro. Pero vostede non. E despois quere que dialoguemos. Pero se está no non. A Marea non dixo sí, pero dixo, bueno, intentémolo. Bueno, eu creo que hai diferencias importantes, mire. E remato, señora alcaldesa, quero e espero que non volva a pasar isto, porque me parece moi grave o que sucedeu hoxe e non lle vou a consentir nin a señora Faraldo nin a ningunha persona coa que discuta ou debata en política. Eu teño moitos defectos, seguramente como calquera cidadán normal, e moi poucas virtudes. Jamás revelei unha conversación privada na miña vida. Prefiro perder unha discusión política e 5, se fai falta, a revelar unha conversación política privada. Señora Faraldo, página 65 da acta do pleno ordinario de 6 de maio de 2021. Sabía eu que era inevitable caer en algunhas ruindades que falaremos posteriormente deste pleno delas, pero desde logo que ninguén nos coloque ao lado de ninguna violencia, señor Laje. Señora Gallego, ao lado de ninguna violencia. Outra cousa é explicala. Outra cousa é falar dela e outra cousa é confundir. Outra cousa é confundir jarabe democrático con veneno democrático. Cando se fai un escrache, se fai por unha reivindicación, decía vostede. Cando se acosa a unha familia durante un ano, eso é veneno democrático. Señora Faraldo, o dixo neste pleno. Vostede xustifica os escraches e a violencia. E eu, señora Faraldo, nunca revelei unha conversación privada, nin o farei.
Está, Non interrumpa, non está no uso da palabra, señora Faraldo. Señora Faraldo, non berre, chámolle a orde, primeira chamada, non berre, non interrumpa. Non está no uso da palabra. Señora Faraldo, señora Faraldo, non interrumpa. Señora Faraldo, teñolle que advertir, si por segunda vez lle teño que chamar a orde, vereime na obriga de expulsala. Non quero chegar a eso. Lle estou a dicir, non, sí, non. Sí, non, señora Faraldo. Non tenga... Continúe. Cale, señora Faraldo. Que non interrumpa, señora Faraldo. Non ten a palabra. Continúe, señor Laje, non interrumpa. Maio do ano 2021. Cando se fai un escrache, se fai por unha reivindicación. Cando se acosa a unha familia durante un ano, eso é veneno democrático. E eu digo, señora Faraldo, que eu non xustificarei nunca un escrache, nin a Pablo Iglesias, nin a Soraya Sáez de Santa María, nin a ningún militante socialista. A ningún cargo público xustificarei que se poida acosar a súa familia, porque eso non é veneno democrático, eso é xustificar a violencia. E, señora Faraldo, que lle quede claro que eu me podo equivocar en calquera cousa. O que non farei nunca é revelar ningunha conversa privada. Vostede o dixo neste pleno. Pode enmendala e pode rectificar, e eu alegraríame moito, pero se é sostenela e non enmendala, o que ten que quedar claro é que complicidade ca ocupación, complicidade cos escraches, complicidade ca violencia, ningunha. Ben, moitas grazas. Garden silencio, por favor, que imos proceder á votación. Garden silencio. Votos a favor do asunto número 2. Moitas grazas. Votos en contra. Moitas grazas. Queda aprobado. Aquí remata o pleno extraordinario. Bo día a todos e a todas. Hoy me la foto que este, no, y no me la